A expatroa maior da Confraria de Vilanova, Evangelina Lago, aínda non se fai a idea do golpe que o mar lle deu o venres da semana pasada. Cara a última hora da tarde localizaban preto da ponte da illa o corpo dun dos seus fillos. Ramiro Piñeiro, de 43 anos, saíra na medianoite do porto vilanovés a faenar camarón e non se soubo máis del. Xa pola mañá a súa parella daba a voz de alarma dando comezo a un amplo dispositivo de busca. Quero agradecerlle á patrona maior, ela se puxo a disposición nosa. Eso non ten palabras, nin... Vamos, eu non sei medir un 10, un 8, un 9, eu sei dun 10 para arriba. O ayuntamiento tan pronto supo, os compañeiros todos, os patróns maiores que chamín, a Consellería de Pesca, tanta xente que nos prestou tanto apoio que non se pode medir o agradecimiento. A morte de Ramiro é o último drama dunha familia que leva xa 2 anos negros. Neste tempo, Evangelina viu como un accidente deixaba en cadeira de rodas un dos seus fillos. Outro está actualmente no cárcere, cumprindo unha condena de 2 anos e medio. E hai tan só 8 meses que a expatroa perdía o seu marido. Pero ainda estou pensando que o meu fillo me vai entrar pola porta. Porque ainda non tiña asumido do pai. E hai 8 meses fainos hoxe. Era día do meu cumpleaños, o domingo 21, 66 anos. Facerlle unha misa ao pai, outra a meu pai e comer os irmáns xuntos. Eso era o que tiña o meu fillo programado. Nesta situación, Evangelina lamenta o episodio que viviu no funeral de Ramiro. Non entende que os axentes da Garda Civil que levaron o seu fillo dende prisión non lle deixaran quitar as esposas, cando leva cumprida a metade dos 2 anos e medio de condena. Que seu irmán non se podía presentar, facer os honores dunha iglesia por seu irmán? Non podía. Que non me podía abrazar a min? Non pudo, a toda aquela xente. Non con cartos, non quero cartos. Pero sí que poida darlle unha volta a isto. Pido, non España, o mundo que sepa o que me fixeron. A pesares deste episodio, a expatroa vilanovesa agradeceu todo o apoio que recibiu dos que asistiron á cerimonia neste duro momento.